A Comisión de Festas do Viño Tinto de Barrantes non se conforma só con organizar unha das festas máis grandes da comarca do Salnés, senón que tamén queren continuar potenciando a hostelería e o viño tinto da vila durante máis semanas. Como preludio das festas principais, a Comisión presenta a primeira edición do concurso de tapas Tapa o teu baldón. O que buscamos é tamén aglutinar a visita de xente de outros concellos que nos visite, que nos coñeza por esta iniciativa deste ano do 50 aniversario da Festa do Viño Tinto. E, con esta iniciativa tamén se pretende un pouco dar apertura ás festas deste ano. Na edición participarán 8 establecementos, cada un cunha tapa, cuxo precio será de €1,50. O requisito é que o petisco inclúa ou case ben con viño tinto. A Lareca, a Mar de Viñas, o Náutico Muiño, o Pendello dos Martís, o Santiaguiño, os Castaños e a Taberna Mans de Gaiteiro. Son 8 establecementos que merecen un recoñecemento de todo o Concello de Ribadumia, porque estamos a poñer en valor precisamente a parroquia de Barrantes, pero estamos poñendo en valor todo o Concello de Ribadumia. O concurso de tapas inclúe 2 premios, un para os clientes e outro para os locais hostaleiros. Os que se acheguen a gozar das tapas poderán selar un papel cos petiscos que probaron. Se completan os 8 locais, entrarán nun sorteo. Se o fan por todos os establecementos e recorren os 8 establecementos, van a ter un complemento que é a entrada nun sorteo de 2 entradas para o xantar da Festa do Viño Tinto. Os clientes, se conseguen 3 selos, tamén poderán votar a tapa que consideren que é a mellor. Este premio obtense mediante a votación do público e dun xurado anónimo. Dende os locais consideran que este concurso é unha oportunidade para promocionar os seus negocios. Todo o que se poida facer por que a xente poida ir aos establecementos e degustar sobre todo o que é o do viño tinto, pois mira, é o noso motor, non? Así, dentro de outras cousas, pois mira, pois é o que podemos promocionar. Dende o Concello tamén mostran a súa gratitude á Comisión por organizar un concurso que permite poñer en valor o viño tinto e a hostalería de Ribadumia. E o viño tinto do Salnés, a exaltación das variedades autóctonas, pois efectivamente necesitan tamén ese empuxón, non? E necesitan que sexan recoñecidos, necesitan que sexan representados. Esta colaboración, esta iniciativa, pon en valor precisamente o sector hosteleiro tamén. O concurso celebrarase entre o 17 e o 21 de maio nos establecementos indicados. Os clientes deberán consultar os horarios, xa que algúns establecementos non terán a oferta das tapas durante todo o día.